Pois xa na recta final da súa carreira queríamos que aínda en activo pois estivese como embaixador de esa festa ao botelo en Coruña, porque leva xa varios anos organizándoa da man de José Ángel, quen tamén foi pregoeiro do botelo, e polo tanto queríamos iso, non queríamos deixalo marchar sin que fose o pregoeiro da festa ao botelo. E a mención de honra deste ano tamén será para Rosa. Teño que ver os apelidos porque se vos digo Rosa Alonso Fernández seguro que non sabedes quen é, pero se vos digo Rosa a do buraco non vai haber dúbida. Rosa leva moitos anos sendo tamén moi embaixadora dos cantos de taberna, porque todos os sábados do botelo moita xente remata esa festa ali no seu establecemento. Ela tamén está na recta final da súa etapa laboral e polo tanto queríamos este ano darlle esa mención de honra a ela. Esperemos que o que colla o establecemento siga con eses estándares de calidade.